A piques de cumprirse unha semana dende o inicio da desescalada da terceira vaga da COVID-19, as autoridades sanitarias insisten en que a prudencia é o principal criterio que rexe as súas decisións. Nesta terceira onda, a situación en Galicia, a situación no resto do Estado, neste caso, sobre todo a introdución das variantes e a súa circulación, como logo comentaremos, pois fainos ser máis prudentes que nunca. No escenario actual, o Comité Clínico decidiu manter o peche da área sanitaria a Pontevedra e o Salnés. A pesares de que as previsións son optimistas, os expertos decidiron prolongar o peche pola alta ocupación da UCI do Hospital Montecelo. É certo que nas áreas de A Coruña e Pontevedra déronse pasos, dándose pasos dos días importantes de cara tamén a esa normalidade, pero non é menos certo que as porcentaxes de ocupación, no caso da de Pontevedra, pois cercana ao 20%, e repito, nese contexto de prudencia, nese contexto de abundancia das novas variantes, pois fainos, como decía, ser prudentes e retrasar todavía un pouquiño máis, se cabe, esa apertura nestas dos áreas sanitarias. Tamén pesa a incidencia que se está a rexistrar en concellos da comarca do Salnés. A tendencia optimista rómpese en Cambados con 37 casos activos e Vilanova con 39. Temos identificados algúns concellos máis no distrito de Salnés, pero ao fin e ao cabo da área sanitaria de Pontevedra e Salnés, con incidencias que nos preocupan e que, bueno, pois tamén manter neste momento a área como un todo creemos que favorece ese control e esa prudencia. No caso da área sanitaria de Santiago e o Barbanza, as restricións continuarán no nivel mínimo actual, coa excepción de Porto do Son. A partires da medianoite do venres, o Concello pasará ao nivel 2, que suporá o peche do interior da hostalería e a limitación da mobilidade. Os sonenses poderán desplazarse a concellos que estean no seu mesmo nivel de restricións, pero o municipio queda illado do resto da súa contorna. Cando un concello a súa incidencia como a da 7 nos fai prever que nunha semana vai superar os límites coa 14, o que facemos é actuar xa. O conselleiro lamentou moitas das imaxes que se viron durante a fin de semana na reapertura das terrazas. Julio Comesaña advertiu de que a situación sanitaria non está relaxada e confiou en que estes comportamentos se reconduzan.